plan de igualdade, a revisión dese plan e temos que elaborar o segundo. E dedicando recursos, tanto persoais como económicos, e tamén colaborando na conciliación e todo o que podemos para que podan asistir as familias. En este campo creo que xa saben vostedes o que se está a facer e as actividades que se desenvolven en homenaxe a estas persoas, e cando traemos, recordo, un pleno no que se aprobou aquí para certas persoas, para certo tipo de delitos, algún tipo de presión permanente, revisable, pois temos que recordar ese día, esa data, a postura de cada un de nós. Eu sigo mantendo a mesma para ese tipo de persoas. Por chamar, porque non quero ser como a eles e calificalos de outro tipo de historia. En canto a moción, expresar o recoñecemento de toda a corporación, porque vostedes están presentando, e supoño que ele tamén, as mobilizacións desenvolvidas polo feminismo galego. Comprometernos a incrementar os recursos do Concello destinados á prevención e loita contra a violencia machista no vindeiro exercicio económico. Sempre o facemos, e tamén a Administración Autonómica a que sempre presentamos os proxectos que presentamos aprobarnos. E en canto coas demandas orzamentarias, me gustaría, por eso estaba buscando a moción, porque... Non, a moción estará arriba porque non veo, xa non veo o pleno, estará nas copias arriba. Xa non son copias. Vale. E antes leo algo, antes leo algo aí que non aparece aquí no que solicitan. Non, eu só a solicitud. Non, pero sí que leo algo que me pareceu que era que eu iba agora a ler, por eso estaba mirando se estaba no que temos que acordar, e non está, entón vou a ler eu. En relación coas demandas orzamentarias, o PSOE e o BNG presentaron recentemente na Diputación da Coruña, e está aquí a moción, se queren vela, o seguinte: solicitar do Goberno galego un incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia machista no vindeiro exercicio orzamentario, así como a aprobación de partidas económicas para dotar de máis persoal especializado en violencia de xénero, e creo que é moi importante, os medios que existen e que fagan posible unha maior cobertura nunha parte importante do territorio que hoxe carecen deles. E cuarto, solicitar do Goberno do Estado un incremento das cuantías económicas destinadas á administración local no Pacto de Estado para os vindeiros exercicios orzamentarios, procurando que estes recursos sexan distribuídos tendo en conta as especificidades do territorio ao que van destinados. Isto foi presentado e creo que por coherencia se podía tamén incluir aquí. Si me permites. Sí. Eu teño uns puntos a engadir na moción de PSOE, algún xa o leo vostede, e nada, era expresar o reconhecemento da corporación ás movilizacións desenvolvidas polo feminismo galego. Perdón, eso non lle acabo de... Expresar o reconhecemento da corporación municipal ás movilizacións desenvolvidas polo feminismo galego, comprometerse a incrementar recursos económicos destinados á prevención de loita contra a violencia machista no vindeiro exercicio económico, demandar ao Goberno Central un incremento, cando menos, no dobre das cantías destinadas á administración local para o vindeiro exercicio económico, procurando os mecanismos legais oportunos para garantilos con independencia da situación política estatal e da asistencia ou non de novos orzamentos. B. A reformulación dos criterios de reparto para que os teñan en conta as especificidades do noso país, como son a dispersión, creo que acabas de dicir ti, e o alto número de entidades de poboación ou orientamento para que Galicia deixe de estar discriminada ao respecto. C. Impulsar medidas oportunas para deixar en cumprir o convenio do Consello de Europa sobre a prevención de loita contra a violencia contra as mulleres e a violencia doméstica, o convenio de Estambul. E despois, 3. Demandar a Xunta de Galiza o incremento sustancial de recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero, que como mínimo debe situarse en 1% dos orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2020, e B. Deixar de incrementar a lei, deixar de incumprir a lei 27 do 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral de violencia de xénero, comprometendo os recursos persoais e económicos necesarios
para pelear as efectos negativos do incumprimento da política económica aplicada durante a década de 30. Todos eses puntos quero incluirlos na... É que os que leio... E que algúns xa están aquí. son os que... Vale. E algún en canto a cifra da Xunta creo que está superada pola realidade, entonces creo que se quedaría corta. Hai puntos que non están incluídos. Na cantidad de 1,7% se queda corta en canto a orzamento, porque xa eu agora mesmo estaba buscando porque estive lendo tamén informándome do que se destinaba. E, bueno, non vamos agora a perder máis tempo en algo que todos estamos de acordo. Os puntos, sí que teño aquí. Os puntos son, sí, os puntos en que incluiríamos serían expresar o recoñecemento da corporación das mobilizacións desenvolvidas polo feminismo galego, comprometerse a incrementar os recursos económicos destinados á prevención e loita contra a violencia machista no vindeiro servicio económico, solicitar do Goberno galego un incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia machista no vindeiro servicio orçamentario, así como a aprobación das partidas económicas para dotar de máis persoal especializado en violencia de xénero. Digo se estamos de acordo todos nestas que estou lendo. Os medios que existen e que fagan posible unha maior cobertura nunha parte importante do territorio que hoxe carecen deles. Solicitar do Goberno do Estado un incremento das contías económicas destinadas á administración local no Pacto de Estado para os vindeiros exercicios orçamentarios, procurando que estes recursos sexan distribuídos tendo en conta as especificidades do territorio ao que van destinadas, aí onde tería dispersión, o tipo de sociedade, bueno, o de cada un. Ben. E aparte destes puntos, cales son os que non están aquí que vostede quere incluir? Pois, de maneira subtagaliza, deixar de incumprir a lei de 11/2007, de 27 de xulio, e despois de mandar ao Goberno Central ou impulsar as medidas oportunas para deixar de cumprir o convenio do Consello de Europa sobre a prevención e loita contra a violencia contra a muller e a violencia doméstica, o convenio de Istambul. E despois, incremento cada menos no dobre das cantillas destinadas á administración local para rendir o servicio económico, procurando os mecanismos legais oportunos para garantir a independencia da situación política estatal e da asistencia común de novos fazaderos. A moción está presentada por Gracias. non digo, claro, é que como... Si se vota, pois cada un tomará a súa... Eu, por min, podes incluir. Teremos que acordar algo que podamos, se estamos de acordo sobre o fundamental e que podamos votar, e facer algo conxunto. Vale. Me pode ler o último, voulle pedir un favor, que a mellor é culpa mía, se non se lido. Non, ou si, pásema, ou que cando lea o fago un poquinho máis a modo, porque dende aquí non se percibe ben algunhas das palabras, vale? Non é que non nos pronuncie ben, sino que ao ir correndo non se nas escolas, non sei. Non lle parecería mal isto? No. Ah. Estou morrendo con idea. Sí. Sí. Claro, o último que me foi que marquei o 3, que foi o último que leí. Os puntos son o 3B, o 4B, que está mal aí, o 3A, o 3C. E que os tres, non? Sí, que hai os 3. Vale. Está... Este é o caso, vale. Cales son os que queren incluir? O 3A, o 3C e o 3B. 3A. 3B, 3C. O B non, dixo... O 3A, o 3C... Porque xa está, isto xa está... Bueno, o 4B. A ver, o 3B non o mete porque o considero... Porque é o mismo. Vale. Non metemos o 3 porque é o mismo que fixo o 3A. Sí. Se descarga 3B. En caso. En canto a 4, cales do 4 a cale? O 4, o A xa está recollido polo que dixo vostede, entón o B.
É que non o leo todo, señor. Sí, en esta penal, O punto 4b, Sí. en que se incumple a Lei 11/2007 do 27 de xullo. Pues en estos momentos non o sei porque non mirei, pero no consejo, porque o último consejo comarcal do meu partido non puden asistir. Bueno, pero iso non o conto, non se preocupe. Non o viu, vale, ben, pois nós como, si inclui, nós votamos a favor todos os puntos que presenta a moción inicial e votamos os que presentaron os dous grupos tamén na Diputación, porque estamos totalmente de acordo en demandar eso. O mesmo o A e o C do 3, o do 4, o punto A tamén, porque está incluído no outro, o cal estamos de acordo, e solamente hai un punto que se vostede quita, votamos conjuntamente todo o completo. E se non, pois xa presentaremos supoño que estaba de acordo co partido socialista. Por supuesto. Ben, votamos entonces en ese punto. Para que quede claro logo a secretaria para hacer lo que debe pasar, No. E isto, que vedes hacer o recurso para non precisar no secretario, xa está incluído. Entonces, o 4... Sería o 3A e o C. Sí. O 3A E despois, sí, señor. Queres... Sí, e en canto o que son os orzamentos que se destinaron durante este ano, son... xa se ve que non é suficiente, porque mentres que haxa unha soa víctima, nunca non é suficiente. Pero para saber de que cifras estamos a falar, para traballar en prol de igualdade na loita contra a violencia de xénero, exclusivamente dos 25.428.769 euros, 14.113.342 euros son exclusivamente para a violencia de xénero. Todos 19. E se está previsto un incremento. Por iso que estamos falando que igual na porcentaxe xa que xogaba aí, bueno, que eu comentaba, nos quedábamos cortos. Votamos entón... A moción consulta como se... Votamos a moción conxunta entre as tres políticas que nos encontramos aquí representadas. Votos a favor? Robos e preguntas. Cando nos vai habilitar un local para os grupos políticos no Concello? Pois, dentro do edificio municipal, eu o iso complicado, e explico por qué. Os concelleiros propios que están aquí non teñen onde estar. Estamos habilitando os despachos de abaixo dous para que podan, cando estén todos os días, tres deles, e os outros cando veñen poden estar tamén nos seus despachos, no despacho que ocupan eles compartir. Despois tamén a FE nos mandou a FEGAM un escrito no que lle contestei, por suposto, que dende 2012 que cheguei, que é para un caixeiro, vale? O sea, nós non temos un caixeiro automático no rural, nin persoal de ninguna entidade bancaria que veña aquí un día a semana a atender a veciñanza, non? Entón, eu contestei, e si que, lle pasarei esa contestación, que desde 2012, a nivel, incluso mantiven reunións, levo reclamando isto, e mantiven reunións con entidades, me acordo de ir a Vigo, cando existía esa entidade, para intentar ter, moi difícil, porque eso se tomou a decisión de para os concellos de menos de 5.000 habitantes, se tomou a decisión que a cal eu, que claro que presumo, e estou contenta de que se tome esa decisión,
sempre e cando non nos, ainda que teñamos que aportar algo, pero que non grave máis do que nos está gravando con competencias que non nos corresponden aos concellos, sobre todo os que temos menos recursos, que temos que facer álgebra e algunhas operacións matemáticas máis e quitarle horas a veces ao sono para facer cousas e cadrar as contas e non extralimitarse nos límites que marca a legislación actual. Entón, a ver, non está decidido, primeiro non o teño que conceder, a nosa opinión xa mandamos, pero pensamos nunha ubicación. O ideal é que nos desen 2 caixeros e podésemos apuntar os 2, apoiarnos en 2 zonas distintas do Concello. En principio nos van a dar solamente un. Entón, o lugar donde a xente chega para en autobús, que veñen ao médico, que despois teñen que desplazarse ao outro Concello para ir a cobrar a pensión, ou que despois teñen que ir á farmacia, ou que van, pois, este entorno, non? Sería o primeiro en ser colocado. E un sitio pequeniño que hai, que ocupei eu como concelleira algunha vez cando estaba en outro lugar, dá ao exterior, o cal valería para habilitar o concello, e tamén daría como unha pequena oficina para que puñese unha vez a semana esa persoa a atender entonces é que non nos quedan máis locais e temos pero temos, nos pasamos igual, temos nos pasamos eu non igual. pido para nós, pido para todos. Claro, pero nos pasamos igual. Pero Non sabe que temos unha partida que se pode destinar a eso. Que a ver que non a podemos destinar a outras cousas, que é o aluguer de aparte de outros elementos, pois tamén aluguer do local. Nós tamén estamos pensando en algún local para podelo facer, o sea, non invertir, pero que podamos recibir ali a xente e... Eu digo que aquí neste espazo non é posible. Sin embargo, algunas entidades privadas sí que están. Sí, a mancomunidade se considera No, privada. a mancomunidade Non hai ninguna máis. A Mesa do Ría da Estrela, aí hai un cartel, aí non. Sí, porque Non estaba traballando. cando veñen aquí e queren deixar material, non. Claro, E lle deixábamos aí. E aparte, tamén lle digo, tamén están moitas entidades as que empezaremos a pasar, faremos lles pasaremos o cobro da luz e outras cousas a partir do ano que ven. E da limpeza e outras cousas máis, non a esa que non está aquí toda a semana, sino a outras que levan permanentemente e que está ben que estén aquí porque creo que deben de estar. Tamén está o seu arquivo, tamén está aquí atrás. Pero o arquivo municipal, non? Non, esa parte non. Aquí o arquivo chega máis ou menos hasta se cedeu unha parte tamén para ter a documentación, da cal estou moi contenta de o traballo realizado nese período, que está toda a documentación tamén activada, localizada, estaba distribuída por os diferentes concellos, e ora calquer persoa, calquer alcalde, calquer concelleiro que quera solicitar información, o pode localizar o secretario, ou sea, o técnico correspondente, porque está, espero que non se deteña ese traballo, porque o arquivo do traballo de todos os días, ti podes arquivar, pero se non sigues facendo con continuidade, enseguida quedas outra vez cun montón de papeles sin controlar. Eso de cando todo sea digital, pois será moito máis fácil, pero estamos aí, pero ainda nos falta un pouco. No decreto 273 falase dunha devolución dunha subvención no 2017 a Diputación. Por non se cubreu esa placa de devolver con gastos e demais. Siguiente, lle contesto no próximo pleno. Asmiro, lle contesto. Sabe de dependencia, como está, porque había ser revocado o contrato? Aí, a punto de sair. A punto de sair. Xa tiña que ir ao anterior pleno, pero non deu tempo, porque está xa listo. Vai facer un ano, hai unha carretera semicortada entre Ascavia e Frímen. Como está eso? Pois xa dicirlle que iso é un proxecto para nós, igual que yo dixen de ser no seu momento, para nós, para o Grupo Popular, un proxecto do POS deste ano que non vamos a renunciar a ele e que vai abarcar gran parte do presuposto. Con respecto a esa obra, é dicir que temos a encargar un xeotécnico, 3.000 e algo de euros. O que voulle pasar ese informe, todo o que está feito na parte de abaixo nese tramo, pois é recheo, que se quitou do lado de arriba, se quitou no lado de abaixo,
E por que sucedeu o que sucedeu? Pois porque hai moita agua que discurre pola marxe oposta a onde está o talud e debeuse de filtrar onde está o de formigón ou por outro lado filtrarse a agua pois se que chover moito que formou unha bolsa de agua e arrastrou. Entón, que hai que facer? Que propomos o técnico? Hai que trasladar o eixo da carretera, que trasladar hacia arriba, que non se pode construir a carretera hacia arriba. O proxecto está encargado e tan pronto creo que está listo falando cos veciños. Non, porque eu teño para poder falar cos veciños e saber o que vamos a coller, que teño que ter datos dun proxecto para poder saber de que lle estou a falar. Se non ahora co veciño de que teña previa non teño datos concretos para decirlle que é o terreno que necesitamos da súa finca. Se opinión dun técnico, non? É un xeotécnico que encargamos a unha empresa que fai. Hombre, é que o que nos faltaría ter que pedir 3. Non, é que, por exemplo, estou en Arico tamén con un técnico, con un ingeniero, e tampouco me daba esa opción que usted paraxe. Pois dende o principio, eu con todos os que falei, todos, xa antes de facer ese informe, me comentaban o mesmo. É xente que debe facer esa obra que estou a feita no seu momento, eu non podía facer outra cousa. Entonces, iso vai quedar no aire? No hai de que? Ese tramo? No, se tramo vai quedar o eixo da carretera desplazado e a curva que está máis hacia o concello, pois suavizar. Vamos a ver. A carretera que nos enfrenta aquí diante do concello, que temos un convenio firmado ca Xunta de Galicia. Neste convenio a mí non me dan as contas porque este convenio fala de que o Concello de Losana para tratar de capa a rodadura vial de Portograo a Talla era con 2,30 de longitud e o outro día salíanme 4,100 aproximadamente. Entonces digo eu, multiplicamos panes e peces e o máis... Dame a pregunta, señor. Estou argumentando para facer a pregunta, porque eu non entendo como se poden facer con menos cartos, porque vexo a contratación nun decreto e fala de 380, en total 314 máis IVA. Entón, nin chega aos 448.000 euros que é o acordo que se fixo ca Xunta. Entón, digo meu, como se pode facer con menos cartos máis tramo de obra? Iso non se preocupe que non sucede. Pero contestarei no próximo... Vamos a ver, a referencia que teño... A referencia que teño... Pois a mellor pideu mal, vostede. Me di mal, vale. Seguramente. Entón, o convenio está mal, non? Non. Non, son dous comités. Mire, dixenlle que lle iba a contestar... 2.230 metros. Que lle iba a contestar no próximo pleno, non? Vale. O que eu non tiña agora aquí. Non, pero deixo ya o convenio para ver. Non, eu o convenio xa teño. E usted pasa moito todos os días por aí. Sí, hombre. Son 2,3 kilómetros que fixeron, verdad? Seguimos, xa me contestará no próximo pleno, como usted di. Vamos a ver. Hai embargo... Vostede di que fixeron máis do que pon no convenio, non? Sí, claro. Sí. Vale. Seguimos. Embargo, hai un veciño que non ten un punto de luz, que pasa? Non paga impuestos como os demais veciños. Eu sigo, Ramón, o sea, hai na pista de Sabugueiro, a Barbo, non se pode limpiar. Non, pero que non me quedou claro da luz, señor Panadero, explíquemo da luz. Hai un veciño que non ten punto de luz e que non ten punto de luz. No seu estado. Non, solicito. Vale. Outro. Non, outro non, solicito punto de luz. Outro. Que reivindicanse. Outro que Vale. A pista de Sabugueiro a Barco está sin acabar de limpiar. E en Fotofría tamén hai algunha pista que cas crecidas está se comendo a propiedade ao veciño e eu creo que xa hai constancia de iso no concello. A ver se se É que todavía van a seguir todas as pistas, as parcelares van a seguir limpando.
Sigamos. E as outras tamén. Eu quería saber tamén no que son do Concello de Lousame as casas, a construcción das casas que son podese facer ao albur, cada un pode facer como a queira, non? Digo, teñen que levar aguas, non teñen que levar aguas? Home, señor Carravela, vostede leva aquí o tempo suficiente para saber cales son as pendentes que exixe o PEXón. Ahora mesmo temos modificacións puntuais a punto de presentar. A punto de presentar? Non, están para presentar. E as que son puntuais van a ser aceptadas porque son puntuales. Vale? Son menores. Pero agora, non sei que están sin presentar? Están sin presentar porque hubo correccións por parte dos técnicos de aquí de incremento de moitas delas que despois é logo que teñen que recoller os outros, axustarse e que sean puntuais. Pero non sei que quede tal é a pregunta. Si cada un pode fazer a casa ao albur ou... Claro, sin aguas, por exemplo, nos tellados, sin tellado. Casa sin tellado, que é dicir, coberta plana. Exactamente. Eso é unha das modificacións que vai para que sea... Pero ainda vai. Pero vai a ser aprobado. Entón, as que hai xa feitas, eso non é... E as que hai, algunhas das que hai feitas, pois tamén serán... Xa, fai moito tempo, incluso antes de ser a lei. Vamos a ver, a carretera de Serbia, esta o tramo que se arreglou, sí. A ver se a mandan tamén limpiar, porque xa... Desbrozar, Sí, desbrozar, porque xa chegan así as carreteras. É que aquí medra moito a vegetación. E límpase... Vale, siga. Despois tamén, en frente da depuradora, hai un rego que atravesa e a ver se lle poden botar outro pouco de cemento ou algo ali, porque... Os veciños saben perfectamente porque en parte, ainda estivo un veciño xa aquí, que é verdad que quedou ese corte, porque como se vai a facer unha actuación agora, pois para asfaltada farán cando asfalten a outra facer eso, se botou zahorra para rellenar ese oco que perxudicaba o tránsito. Volvemos a botar hasta que este perxudicada a obra e paga para a empresa. E nese medio, porque ainda hai botouse, pero xa hai huecos, e nese medio algún coche... Non se preocupe, volveremos a botar, non vai haber problema por eso. Mañán non que é sábado, pero non nos volveremos a ver, por favor. Non hai problema. Outro día chamou a atención que na prensa saleu de que a depuradora de Serbia de Filgueira Seixido están rematadas, que están xa dando servicio. Hai unha... No título, sí. Pregunto, non? É que dicía, o desarrollo da noticia tamén o dicía. Sí, está dando servicio. Está dando servicio. A cantas casas? Pois as outras teñense conectaron. Non, a cantas casas? As que se conectaron de momento. E agora nós vamos a facer a obra que tamén está. Vostede non accede á plataforma de contratos do Estado. Se le pido que acceda, por favor, porque nós, creo que fomos da comarca, facendo un gran esforzo por parte tamén dos funcionarios, por suposto, e de todos, para que iso sucedese en quitar obras por a plataforma. E está, digo yo por esto, por lo que acaba de decir, o que acaba de decir, as obras desos lugares están aí en algúns deses sitios licitadas. A licitación é cando se empeza, non adxudicadas. Eso ainda non chegou, nos faltan por adxudicar. Entón, a Filgueira é unha das que está aí. E na Filgueira hai zonas, porque vostede sabe como se configura a Filgueira, ten unha, dúas, tres entradas, vale, máis algún outro ramal no interior. Entón, esas tres entradas están neses proxectos. E van a quedar... Cantas casas hai nese saneamento actualmente conectadas? E cantas hai en Serbia?